Moi boas. Bueno, son eso, son Fran da Lobeira. Eh, primeiro de nada, grazas por vir, porque hoxe parecía que iba a chover. Entón, eu veño a contarvos as meles eh, e, a, e a boa cousa que trae para o futuro da lingua galega unha rede creada no ano 2005, en febreiro. Eh, para os de letras, eh, tedes aí o cálculo feito. Entón, eh que cousas, no, falar do futuro da lingua eh cunha cunha rede, o sea, cunha rede social que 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 YouTube di que é un buscador. Diredes vós, dides vos, rede social, pero pero YouTube é unha rede social, pois eh Primeiro de nada, dicídeme, levantade as más, porque esta, esta conversa vai ser un pouco, esta charla, conversa, digo, esta charla vai ser un pouco interativa, levantade máis máis aí, eh, quenes consumides YouTube? Veña, sen medo, levantade a man. E digo ben, consumir, porque o, o YouTube consúmese, como outras redes sociais audiovisuais, consúmese como as drogas, vale? Porque hai unha cousa que chama dopamina, que ele sabe, no? vale? Meta, eh, xe, Eh, YouTube, eh, TikTok, saben que esa droga está no noso, no noso cerebro, entón, eh, fan as redes para que nos enganchen, para as redes sociais para que nos enganchen. E estaredes dicendo vos tamén, e se non o dicides, xa o digo eu, rede social, YouTube é unha rede social, pois dentro do momento en que subimos contido, comentamos contido, e xeramos moitas veces debate sobre ese contido, estamos interactuando socialmente, polo tanto, é unha rede social. Non? Entón, eh, como, está, como diríades vos que está o galego na rede? Pois, eh, algúns datos que teño por aquí, desta Obdilfi, que é unha a web de referencia que fixe un estudio de 340 e pico linguas, eh, e vou vos dar algúns datos sobre como está o galego. Non? entre os galegos que teñen o, o, galego como primeira lingua e os galegos que teñen o galego como segunda lingua e que están conectados a internet, sumarían alrededor de 2.900.000 persoas, vale? Alrededor diso. Eh, a evolución do contido eh, dice que este último ano, no ano 2022-2023, medrou un, casi un 4%. <coughs> entón, algúns datos que se nos van a escapar aquí, eses cálculos magníficos que fan os, os, os xestores de datos e que se nos van a escaspar tanto os seres humanos que estamos nesta sala como os que estades na casa, eh, por exemplo, pois eh, xa vos fixen o cálculo, entón, o galego está no lugar número 21 das 342 linguas analizadas eh, en o lugar 34 en xeración de contido. E ese E con 0,1 que ve desolado dese de círculo vermello quere dicir que estamos un pouquiño por enriba. Ese 0,1 estamos por riba da media. A media é 1, Estamos un pouquiño por riba da media en xeración de contido. Todos estes datos pasou un os Paco, Paco Cela dunha canle que se chama a corte do director, que vos preguntarei máis adiante por ela. Entón, a cantos de vos vos gusta o cinema? Vale. Non, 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 non no veixedes, arriba, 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 má, aguantade a má arriba. Cantos dos que tedes a má erguida coñecíades eh, cinema caníbal? Dios, que baixón lles vai dar, porque tampouco coñeceredes a corte do director. Volvede a levantarse, coñecedes algún, eh? Ou tampouco coñeceredes o blog sobre cinema que no cube cinema. E gusta vos o cinema. Entón, Iba a dicir aquí, se aínda tedes a man erguida, <laughs> vai va dille dar unha moi boa eh pulo de enerxía, vaisselles inflar o peito a xente tras estas canles, pero isto corta Isto non poñas. Entón, cal é o problema do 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 galego en YouTube? Dende que mo dixo eh Marcus Fernández, que é o o webmaster de Código Cero, nunha das conversas da Lobeira, díxome que o problema de do galego en YouTube é que Google, vale? Non entende o galego. Vale? Google trata o galego como se fora unha gralla, como se fora un erro, non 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 vai por el. Entón, o que debera de facer Google para que o galego puxara en en YouTube teria que ser eh inser, inserir nestes filtros de búsqueda pois un un tic, unha casillinha, para poder seleccionar en que idioma quero que me amose os vídeos sobre o tema que eu estou buscando. Se non é así, pois polo menos que o entenda, que cando eu poño algo en galego o entenda e non mo autocorrixa o castelán ou moitas veces o portugués. Entón, Google está a servir de nos. E iso, eh vai en contra da cantidade de persoas que cos seus folgos e cos seus ánimos comezan a xerar contido con toda a ilusión do mundo dicindo vou a ser youtuber. Eh, xeran contido e, e máis de 400 persoas no ano e non, non chega, porque o non ter ese apoio de Youtube, eh, non a xente como a vos, que vos gusta o cinema e que mol, seguramente vos molaría poder ver contidos sobre cinema en na vosa lingua, non chegades a coñecelos porque buscades eh, tal, non sei que, non sei canto, e poñen vos canles de todo tipo, menos as que vos teñen que poñer, que son as que están en galego. Entón, por iso, primeira liña de acción en canto a Youtube, esta xa sabíades, darlle o like e suscribirse. Por que? Porque se lle damos o like e suscribimos a todo o contido que vexamos en galego, gústenos máis, gústenos menos. Primeiro, estamos adestrando o noso algoritmo. Segundo, estamos lle inflando o peito á xente que crea ese contido. Ainda que non vos guste, alguén haberá na no vosa, no vosa contorna que lle mole algo do que vedes. Se eu vexo un vídeo de Punto de Cruz e sei que a miña tía María lle gusta a Punto de Cruz, comparto yo. Entón, darlle o like e suscribirse. Outra das problemas que hai co YouTube é o a infravaloración da xente que crea contido en Youtube. ¿no? Moitas veces eh, vemos a un Youtuber como unha persoa nova que pega berros, que fai cousas moitas veces inexplicables para nós. Mas, debo dicir que, que isto non sempre é así. É máis, case nunca é así. Hai moita xente en Youtube creando contido moi óptimo eh, que, non, que, non, que non se está visibilizando polo, pola cantidade de ruido que hai alrededor. Vou vos poñer un símil para que entendades. entendades. Eh, grazas a Manolo González, coñecemos hoxe que José Gil é o pai do cinema. Foi productor, realizador audiovisual, camarógrafo, fotógrafo e músico. vale Mesmo afinaba pianos, mirade o que vos digo. A primeiros de século, este home non era ben visto polas élites culturais galegas, porque o, o cinema entendíase como un como un entretemento para, para o populacho, para o máis baixo da sociedade, non? para a xente sen cultura. Entón, as élites culturais non o vían ben. Mas eh, isto foi cambiando. O, o señor Gil eh, fixe unha labor moi grande e foi cambiando. Aquí podemos ver a, a Dentón de Academia Galega visitando o taller de revelado de José Gil. Entón, que somos a xente que creamos contido en Youtube realmente? Pois eh, realmente somos eh, cultura de base. O sea, a xente que estamos creando contido en galego, en redes sociais, estamos xerando cultura de base. A primeira cultura a que accede unha crianza, un adulto ou un xove. Eh, que pasa con moitos medios de comunicación? Pois que nos ven como a competidores moitas veces pois, vennos como a competidores cando o que deberían ver é eh, creadoras en potencia. Eh, por exemplo. Entón, segunda liña de acción, valorar e divulgar o contido en liña. E como valoramos e divulgamos o contido en liña? Pois teríamos que ir máis aló dese de xabarín club, desa de petición que facemos que temos que ter xabarín club de volta, porque, a, a realidade actual das redes sociais xa sorpasou non só a Xabarín Club, senón tamén a Youtube e Instagram, eh? porque eh, os, as shorts de Youtube e os reels de Instagram non son máis que unha, un intento destas dúas grandes redes, de Google e de, e de Meta, de pasarlle ou comerlle o caldo a TikTok, a antigua musicali. Vale? Entón, Se, se sumamos a esa proposta de vamos ter o xabarín de volta, todas, todo o contido que facemos todas esas creadoras en redes sociais, multiplicaríamos isto, elevaríamos todo o cadrado. Se ainda por riba o divulgamos en WhatsApp e Telegram, o cubo. Se ainda por riba xeramos contido, xeramos concursos como a YouTubeiras, eh, no seu día, a copia rianxeira de rianxeiros, eh, rianxeiros, ou o que está a facer agora eh, Xuventude de Ames, por exemplo, pois elevaríamos a 4. E se lle sumamos os agregadores culturais, eh, como agora, como Código Cero, revista como Código Cero, que pon, ten un listaxe de sitios web en galego, ou mesmo o traballazo que está facendo Orgullo Galego, pois isto estaría elevado pf, a un número tremendo. No? E aquí é onde entra a asociación que teño a fachenda de presidir e que vende se crear hai un ano xa. A asociación cultural Obrador y Xital Galego eh, que o que facemos é visibilizar nesa web maravillosísima creada por, por Fedello máis de 700 proxectos que crearon ou crean contido en galego nas redes de Youtube, Twitch e eh, en formato podcast. E no futuro, quen sabe, o mellor tamén poñemos aí Instagram, TikTok que sabe Dios o que saia. Entón, eh, a web, xa vos digo que é fermosísima, podedes sacar o móvil, na, na, miña, na miña charla podedes sacar o móvil e buscar a web agora mesmo, obradoirixitalgalego.gal, e mirala aí, e mirar como ese círculo se move, porque é brutal. Eh, unha web desenvolvida con, con este linguaxe, de comunicación, ese que vedes aí que pon lume, é un linguaxe de comunicación, un linguaxe de programación creado por un galego tamén. Eh, Fedello, o noso programador de cabeceira, foi o que creou esa web, vale? Eh, e eh, estamos facendo desta, desta asociación o fogar do contido en galego na rede. Polo menos é o que queremos. Se non o exa, queremos que o sexa. E como estamos a facer? Pois eh, cunha ferramenta tamén, un formulario en liña, no que calquera de vos Se ten unha canle de Youtube, se coñece unha canle de Youtube que non este na web ou se sabe de alguén que teña unha canle de Youtube, de Youtube, Twitch, Podcast, Telegram, eh, in, o sea, Instagram, eh, TikTok, o que seña, pode delangadir a través deste formulario, vale? Con todas estas ligazóns ás redes sociais e con todos estes temas que estades vendo na pantalla que ten eh, a, a web para poder filtrar. E isto eleva todo o infinito. O sea, se todos pulamos, tiramos cara a esa dirección de non só ceñirnos a unha sóa cousa, sino que todo o que caia nas nosas más, pasarlle os demais, é tremendo. A parte de todo isto, podes seguir eh, a, as tres contas, das tres grandes comunidades que forman a asociación, en Xe, antiga Twitter, en Mastodon, ¿vale? o Bot hai a conta de Pod Galego, a conta de de Galego Twitch, de Twitch en Galego e a conta de Galego Tube. Estes bots que están programadiños aí para que cada vez que alguén publique contido en YouTube, en Twitch ou en formato podcast, estes bots mandan un chio ou unha publicación nas súas respectivas redes dicindo fulanito acaba de publicar un vídeo, pasa a velo aquí. E mandan a ligazón. Do mesmo xeito que quen lle gusta ler ten moito tempo e ten moitos libros, lé moitísimo, pois eh as redes sociais quen quen lle gusta interactuar socialmente ten moitos grupos de pertenza e ten moito tempo, pois interactúa, non? Interactúa moito en redes sociais. E do mesmo xeito que non nos metemos a reparar unha motoserra, eh o carburador dunha motoserra sen ter nin idea, pois eh tampouco deberíamos meternos a tentar arranxar unha problemática lingüística en redes sociais sen contar con xente que entende a linguaxe desa rede social en cuestión, que eh tanto sexa en Instagram ou en TikTok, pois eh que entende como crear contido, eh que o fai ben, que ten seguimento, que ten notoriedade. Entón, como consello e como terceira liña de acción, non deberíades eh, menosprezar a xente que xa está creando contido nunha rede social, porque eles si saben como facer que ese contido chegue e conseguir que a xente lle dea o gústame e se suscriba. E poñedo YouTube en galego. Nada mais.